Pois o xacemento de Penas do Castelo é patrimonio natural e tamén é patrimonio arqueolóxico. Está localizado na ribeira do río Lor gracias ao traballo e a adaptación do territorio para facelo pois habitable ou utilizable. Neste caso, o xacemento de Penas do Castelo utiliza dúas crestas naturales de Rochanai, de xisto, para facer un espacio aterrazado e un recinto interior fortificado, con unha muralla de aproximadamente 150 metros e entre 3 e 6 metros de grosor, que está complementado con 3 foxos escavados na propia Rochanai. Reutilizarían o material desa excavación para construir a muralla monumental que defende o recinto interior que é o xacemento arqueolóxico. Hipótese sobre que isto, sí, temos moitas, basadas en datos fiables, ou, vamos, en conclusións un pouco máis traballadas non sabemos. Levamos 4 anos traballando no xacemento, todavía hai moitísimo traballo que facer. O que sí que podemos saber é que é un recinto que está protegido, que está fortificado para defender algo. Si é de ocupación, si é para a extracción de minerais ou de outro tipo de materiais, ou si é para almacén, descoñecemos. As datacións que temos das sondaxes é do século IX a.C., pero temos outras datacións a partir de restos de carbós que están a punto de analizarse. Entón, esperemos a ver o estudo de materiais e o estudo dos outros carbós a ver que datacións nos ofrecen. Hoxe tivemos unha xornada moi bonita aquí da man dos compañeiros da Asociación Rosín Rosal, na que comezamos pola mañá facendo unha visita a Penas do Castelo, que non únicamente foi a Penas do Castelo, senón que incluíu un coñecemento da parroquia de Salcedo en xeral. Acabamos aquí na Casa Rural a Sala Nova facendo un picnic para agora Castro de San Lourenzo, na parroquia de Cereixa, e acabar na parroquia de Vilachá, no Furancho Currio. Trátase de ofrecer unha experiencia dos distintos niveles de patrimonio, de paisaxe que podemos atopar no Concello da Pobra do Ollón, pues, con xente como a Asociación Rosín Rosal, que é a segunda vez que están aquí pues, vendo o noso patrimonio, pues, a verdad que un gusto presentarles todos estes bens e que os disfruten.